as mellores vistas de Santiago porque é unha vista 360 espectacular. Eu lembro que o primeiro programa de radio que fixen, que eran 2 horas, levaba absolutamente escrito todo, ata o saúdo, o de bons días. Para min a radio é apaixonante, na tele levo 25 anos, gústame tamén, claro. Te mandar que aquí se cumprirá a Lei de Medios, que está aprobada desde o ano 2011. Da igual a cor do partido que este no goberno nese momento. Os medios públicos están ao servicio dos galegos e non dos poderes políticos. Bueno, o que nos reivindicamos é que os medios públicos galegos sexan independentes, plurais, veraces, obxectivos, teñamos un órgano profesional ou un consello de redacción ou un estatuto profesional ao que recurrir e que nos ampare fronte ás inxerencias do poder político. A sonada desde el retrovisor.